Ovación no Círculo das Artes para eles. Os máis pequenos do Conservatorio Profesional de Danza de Lugo dérono todo na gala a favor de UNICEF. Emoción sobre un escenario que coñecen ben porque estes pequenos grandes artistas levan 5 anos celebrando esta noite benéfica. Es una forma de llevar nuestro trabajo a la escena y al mismo tiempo colaborar con, en este caso con UNICEF, con cualquier entidad benéfica. Entregados pola causa como os centos de lucenses que non deixaron butaca libre no Círculo das Artes, onde se completou o aforo. Aunque sea medio de semana, que nos cuesta un poquito, pero bueno, por UNICEF, todo por los niños, todo. Así que vamos a disfrutar de la maravilla del trabajo de los niños, que son unos artistas, lo hacen muy bien. E que Lugo responde a todas estas chamadas da danza, da música, máxime si é en aras de algo tan importante como os nenos. Generalmente sí hay un montón de gente y yo veo que cada vez hay más y la gente participa muchísimo, que es importante. No somos de aquí, por eso, y bueno, ya que está un amigo, pues claro. Aprovechamos. Amigos, autoridades en primeira fila e moitos papis e avós no salón con cámaras no alto para non perder detalle das actuacións. Hay que colaborar en este tipo de acciones y bueno, y mi hija baila, ¿eh? O sea que hay que estar aquí. Sí, venimos todos los años, aparte de que tenemos un nieto bailando en el conservatorio y viene a actuar y con tal motivo. Un traballo de nenos que sirve para salvar a vida doutros. Os 5 euros das entradas vai íntegro á campaña de UNICEF contra a mortandade infantil. Estamos en plena campaña, ahora no podemos parar, que también es para mejorar el estado de la infancia en el mundo, y ellos nos ayudan con su trabajo porque todo lo que recaudamos va destinado a esta campaña. Ademais, a ONG sacou un bo extra no stand da entrada coa venda de produtos UNICEF. Todo lo que se recauda también es para los programas que tenemos abiertos en los 150 países de los que trabajamos y pues ahí, como veis, agendas, juegos, calendarios, balones, llaveros, tarjetas, nuestras tarjetas de Navidad. Compré unos regalitos para mis nietos y un balón y rompecabezas y unas libretas. Es que tengo muchos nietos. UNICEF está presente en Lugo desde hai 25 anos. Conta con preto de 2000 socios en toda a provincia e centra a súa actividade en mover conciencias. Que estemos presentes en Lugo, que sepan la labor que hacemos, una labor de concienciación, porque lo nuestro se basa en la participación y en la solidaridad. Nós tamén enfocamos este fin coas nosas cámaras para colaborar con UNICEF na difusión deste evento e que todos os nenos lozan con este azul en todo o mundo.